No país da enerxía non nos poden apagar a luz. Non nos poden seguir roubando e expoliando nosos recursos para que noutros territorios do Estado español floreza a súa industria, haxa emprego e en Galiza pechen as nosas fábricas. E aínda por riba teñamos que continuar como se fora unha maldición histórica ao camiño da migración. Vimos desde hai un ano reivindicando que hai unha alternativa, que hai propostas para o futuro, para a industria electrointensiva. Proposta que levamos a Bruselas. Proposta que o Concello de Arteixo aprobou por unanimidade a través dunha moción que trasladamos á Corporación Municipal, igual que se aprobou no Concello da Coruña. Propostas coas que nos levamos reivindicando desde 1 de marzo e continuaremos até conseguir e exixir ao goberno español que haxa unha regulación para a industria xusta e que permita garantir os postos de traballo. Que a próxima concentración farémola en San Cibrao, o día 26 de marzo, a 1:30 da tarde. Perdón, o 26 de abril. Pero tamén non queremos deixar de perder a ocasión de convocarvos ao próximo lunes 1 de abril, ás 8:30 da mañán. Lunes 1 de abril, 8:30 da mañán, porque sabemos, coñecemos, que unha vez máis a ministra de Industria visitará o noso país. Unha vez máis pasearase por este país mentre a nosa industria agoniza, mentre que corre o calendario de maneira fatal para Alcoa, mentre se aveciñan novas amenazas para a Ferroatlántica, como sabedes, porque se pretende de novo poñer a venta as centrales hidroeléctricas. Fagámoslle a ministra un mensaxe claro de que non é ben recibida en Galiza mentre a nosa industria este nesta situación e mentre non poidamos ter unha solución para Alcoa, para a Ferroatlántica e para o conxunto do emprego da nosa industria. Como temos gañado outras loitas, esta tamén a gañaremos, porque temos a forza da razón e faremos a valer até o final. Así que ánimo e adiante. Moitas gracias pola vosa asistencia. ¡Energía! ¡Solución!